Non hai quen se resista ao sabor dos produtos do mar. Nella de Arousa sábeno ben e por iso durante esta fin de semana a localidade será un ir e vir de xente na procura do prato máis saboroso. 13 produtos distintos, 13 mariscos en distintas preparacións. Os produtos estrellas, como sempre, a sardiña, a navalla, a paella, e despois tamén pois tamboriñas, camaróns, nécora, variedade tamén pos meniños, croquetas, tortillas, moita variedade de produtos temos aquí. Detrás desta festa está o Céltigo. O evento permítelle recadar fondos para afrontar os gastos do equipo na vindeira tempada. É unha fonte de ingreso que é moi importante para nós, como para todos, entonces, bueno, pues, canta máis xente veña, pues, tamén intentamos facelo con a maior calidad posible, entonces, pues, realmente a repercusión para nós é moitísima. Para que todo saia redondo, durante cada xornada aquí traballan medio cento de persoas. Pro alcalde insular, a cita converteuse xa nunha das imprescindibles do calendario estival. Xa son bastantes edicións as que levan preparando, é unha das festas gastronómicas que se incluyen en todo o programa de festas gastronómicas da Illa de Arousa para o verán. Bueno, teñen bastante éxito gracias á organización que les teñen posta. Os comensais, entre tanto, encantados coa variedade e a calidade do produto. Hemos comprado sardinas, mejillones, paella de marisco, está todo delicioso. Pues todo riquísimo, los mejillones, exquisitos, buenísimo, la paella también muy buena, la sardina, todo riquísimo. Unas tamburiñas, pulpo y unas croquetas de marisco, muy ricas. Está todo muy bueno y todo muy verde, merece la pena, sí. Está todo muy bueno, hemos pedido unas almejas, unos mejillones en salsa, unos camarones, falta el pulpo, tamburiñas y yo creo que de momento vale. Está todo moi bueno, hasta ahora está todo moi bueno. Dende logo sobran as excusas para non ter que cociñar na casa esta fin de semana.